As donas da noite, a obra coa que Lionel Rexes gañou o Premio Balbino, foi presentada na Factoría Literaria da Casa da Penela en Mondoñedo. O público familiarizouse con dous mozos e dúas mozas que un 12 de outubro protagonizan unha escapada ao rural. O obxectivo, o fomento do sindicalismo entre o estudantado universitario. O Dacia branco reduciu a velocidade e acendeu as luces antinéboa tentando esvair o barruzo e máis a brétema, unha irmandade frecuente nas anoitecidas desta época do ano. Na parte dianteira do vehículo, Martiño conduce abocando sensacións de outrora, mentres Sálvora, a toquear, deixase arrolar pola conversa dos ocupantes do asento posterior. Pese á súa condición urbana, os 4 viaxeiros recibirán un lóstrego de emoción ao percibiren o ulido da humedén invadindo o vehículo. Datos aparentes, un utilitario vermello coas luces acesas permanece enfociñado nun pasteiro. Varias persoas, solícitas e ruidosas, ofrecen indicacións á ambulancia que aproveita a rodeira do vehículo accidentado para non afundir no terreo enchoupado. Boa noite. Que aconteceu? Mais que obter información, Martiño desexa constatar ante os compañeiros a súa pertenza ao lugar, ou cando menos confirmar o seu vínculo. Ninguén o recoñece nin se interesa pola procedencia daquele grupo de mozos a preguntaren polo sucedido. Naqueles intres, algo tendido no chan absorbe a atención toda. Escoitastes que galego máis enxebre? Eu non entendi todas as expresións. Que é iso de ben deitou? Malia non ser moi tarde, e noite pecha cando os rapaces estacionan diante dunha casa de 2 andares con corredor. A construción sufriu algunhas reformas e presenta remendos evidentes nas paredes. Algúns detalles en aluminio e portas con cristal denotan un uso aínda próximo no tempo. Entre a pedra encintada da fronte destaca un recadro a respectar o antigo encalado. Alí, como nunha fiestra arqueolóxica, 4 díxitos informan do ano de construción. É propiedade da miña avoa e as facturas páganas entre os meus tíos e máis miña nai. Cando os avós deixaron de se valer, tiveron que ir para Cabo dos Fillos. Dacote, pensando en enfoques e encadramentos de imaxe, Missouri fica no exterior observando a fachada daquele edificio, unha gran casa que en 1899 puido ter albergado máis dunha ducia de persoas. Case ás escuras, Martiño dá cun interruptor que, de súpeto, proporciona luminosidade ás estancias todas, achegando unha sensación de calor aos acabados de chegar. O fillo dos copropietarios comproba as villas e busca a chave de paso. Deberá abrir as contras do vertedoiro e máis as da fiestra pequena. Aquel van, desde o que contemplaba o avó carrexando feixes para o gando, e máis os becerros a subiren ao camión do chalán. Aí hai unha porta de poxigo que dá á aira. Hoxe non a abro porque non ides ver nada. Agora imos aos andares de arriba. Cargados cos bultos da equipaxe e imbuíndose nos recendos dunha casa pechada durante 11 meses ao ano, os 4 mozos soben ao primeiro andar, onde o chan vernizado e brillante achega unha sensación de calidez ao ambiente húmido. Martiño, non encontramos o papel hixiénico. Sabes se o hai na casa? Definitivamente, haberá que facer unha visita
á baiuca do souto. E se cadra crear algo quente no canto de aproveitar aquelas pisas resecas da última gasolineira do traxecto. Recorda na taberna Martiño, logo de visitar raramente a Redromeira nos últimos veráns. Apenas Mari Carmen, a dona do establecemento, lembra un rillote e mercar petardos durante as festas patronais. Hoxe, unha cabeleira abondosa entre castaña e loura, Martiño non ten nada que ver con neno que festexaba con pólvora. Si, a auga está perfectamente, vive con miña tía. Viñemos estes amigos e máis eu para pasar a ponte e descansar un pouco. Somos compañeiros da universidade. A veciñanza, sentado alrededor de dúas mesas, escruta con atención os acabados de chegar, como se xamais tivese contemplado seres alleos á localidade. Ao sentirse observadas, as rapazas adoptarán a estrategia de retar en collada os anciáns indiscretos. O recendo a comida e aquela atmosfera ancestral convidan a non abandonar a taberna, ante todo porque a hora de cear hai tempo que soou nos reloxos gástricos. Do souto aproximase unha luz velaíña e unha figura fosforescente cabalgando sobre o resplandor. Os mozos míranse entre sí cismando na posibilidade de regresaren dentro ou refuxáronse no coche. Ola, compañeiros, vos sodes os de erguer, non é? Saúde, camaradas. Descendendo dunha bicicleta de montaña e protegido cun chaleco reflector, Saúl Garrido comeza a saudar a quen por ela agardaban e que de ningunha maneira esperaban ver chegar pedaleando en plena noite. Tras as presentacións, o concelleiro galeguista propón catar o magnífico mencía que despachan na baiuca do Souto, mas Cristina aclara que xa tiveron o placer de o degustaren e que non deben beber máis. En troques, suxerirá achegarse á fortaleza que albiscaron ao chegaren ao municipio. Tras desbotar o cigarro que vende a encender, Saúl entra no Dacia ao tempo que roga a repetición dos nomes, aducindo que a memoria inmediata dá en esvarar cando brota o pelo nas orellas. Pese a levardes unha vintena de anos aos universitarios e exhibir unha cabeleira máis gris ca negra, o edil da Redromeira conserva un ar xuvenil que non o fai discordar entre os foráneos. Chámanlle a Torre do Mariscal e é do século X. Denominan así porque a tradición popular atribúelle a propiedade, non hai tal.